Bueno, este libro, que foi un proceso dunha longa investigación, fala de dúas irmás que son mestras, pero foron pioneiras en integrarse no Partido Galeguista. En Ourense creouse un grupo femenino do Partido Galeguista, que foi pioneiro en Galicia. Mercedes do Campo era a secretaria deste grupo, e Rosa do Campo foi directiva no grupo femenino das Mocedades Galeguistas. Estas mulleres eran coñecidas, grosso modo, pero non se sabía nada da súa vida, da súa formación, da súa traxectoria vital, e entón, despois dun longo proceso de investigación, conseguín dar con elas e incluso cheguei a dar coa súa familia na actualidade, co cual estou moi contenta de haber contactado ca familia actual destas dúas mulleres ás que eu admiraba tanto. O blog iniciouse no ano 2009 a raíz de unha investigación anterior que eu fixera ao longo de moitos anos e considerei oportuno que os ourensáns e as ourensás coñecesen a mulleres que pola súa traxectoria profesional e vital foron moi destacadas. Foron pioneiras en acceder aos ensinos superiores, foron pioneiras en ocupar postos profesionais en nunhas épocas nas que as mulleres non tiñan acceso, pero tamén recollo mulleres da actualidade que me sorprende a súa traxectoria. Trátase de recoller un amplio abano de mulleres de todos os ámbitos, campos, pero tamén quero plasmar as mulleres anónimas que, sin ser grandes eruditas, están aí día a día traballando por nós. Sí, eu penso que sí, a cidade de Ourense ofrece un amplio abanico de mulleres que ainda quedan por mencionar, non só aquí, sino a nivel estatal e a nivel mundial. Temos que sacar a luz o traballo destas mulleres, porque así tamén poñemos en evidencia que colaboraron no proceso histórico e que contribuíron á marcha e aos avances da sociedade, siguen aí para seguir avanzando.